Señoras e señores, moi boas noites desde o estadio de Riazor. Decíamos que boas noites desde o estadio de Riazor. Estamos nos prolegómenos deste partido entre o Deportivo da Coruña e o Apoel Chipriota. Un partido que vai a ser dirixido polo colexiado Alfred Mikalev, un maltés de 39 anos, sin apenas experiencia en partidos internacionais. Como dato, significar que asubiou un España-Lituania, valedeiro para a clasificación do Mundial de Estados Unidos, con victoria final por 5-0. Aí o teñen o colexiado, que vai estar auxiliado por Xavier Darmarín e Reno Réfalo. Imos xa coas aliñacións dos dous equipos. Por parte do Deportivo da Coruña, na portería estará Canales, co número 2 Boro, co número 3 Nando, co 4 Manjarín, co 5 Yuki, co 6 Donato, co 7 Paco, co 8 Chiqui Beguiristán, co 9 Rachenko, co 10 Fran e co 11 Bebeto. Na suplencia Saldana, Eduallen, Viqueira, Cascallar e Alfredo. Por parte do Apoel, na portería estará Andreas Petridis, co número 2 Aristotelou, co número 3 Pounas, co número 4 Cristo Dulou, co número 5 Timoteu, co 6 Colma, co 7 Kiprich, co 8 Kovac, co 9 Soteriou, co 10 Ioanou e co 11 Jadi Lucas. Aí teñen os suplentes: Caramboulas, Escapolis, Pasuliotis, Alexandrou e Marangos. O adestrador Risto Ponev, un adestrador húngaro, o igual que tres destos xogadores, as tres Ks, Kolma, Kiprich e Kovac. Atención a estos tres xogadores de ampla experiencia internacional, cando nestes momentos comeza este partido, un partido vital para o Deportivo da Coruña. Empatou a 0 na ida en Chipre e está obrigado a gañar este encontro para pasar a oitavos de final. Como decía, hai unhos momentos o seu presidente Augusto César Lendoiro, sería un terrible fracaso, xa non deportivo, máis ben económico, o quedar eliminados nesta competición da Recopa. E aí a importancia do partido. O público segue chegando ao estadio de Riazor, aproximadamente 3/4 de entrada nestes momentos. Se saben que o partido comezou ás 8 da tarde, o comercio aínda non pechou na cidade herculina, e é de supoñer que a medida que transcurran os minutos se irá chegando máis xente ao estadio de Riazor. Aí a segunda falta do Deportivo, esta de Paco, indicada por Mikalev. Aínda non se cumpriu o primeiro minuto de partido. Xoga Kiprich, Josef Kiprich, o número 7. Atención a este xogador. Balón favorable ao Deportivo da Coruña, sacará Canales. E novamente Toxa deixou fora da convocatoria Paco Liaño, e como porteiro suplente, como decíamos antes, estará Agustín Eduallen. E Paco con Jukic. Balón a dereita para Boro. Fran. Atención á posible chegada de Donato. Interceptou Timoteu. Atención á saída do Apoel. Sen problemas para a zaga do Deportivo. Hai un xogador chipriota mancado. Envía Fran directamente fora. O número 4 Cristo Doulu. En este momento saen as asistencias da Cruz Vermella para atender a ese xogador, e vexamos porque fai xestos de dor, tirado no chan, si pode ser relevante a circunstancia e pode obrigarlle a retirarse do terreo de xogo ou non. É un defensa, George Cristo Doulu, de 30 anos, internacional e en 23 ocasións coa selección de Chipre. É retirado en Padiola do terreo de xogo. Polo momento non hai actividade no banco de Risto Ponev, á espera da recuperación de Cristo Doulu. Xogándose ao Deportivo por medio de Jukic, Boro, moi adiantado o equipo de John Benjamin Toshak, mantén atrás a Jukic como libre
a Boro na dereita, Paco na esquerda e o resto de xogadores prácticamente metidos en campo atacante. Jukic. Viña Bebeto a buscar ese balón, xoga con Nando. E Rachenko, o titular, formando parella atacante con Bebeto. Recupera Nando, a presión de Kiprich, de Joseph Kiprich. E Donato, o lanzamento de Donato, atallou Andreas Petridis. Cando xa hai un xogador do Apoel facendo os primeiros exercicios de quencemento para, se é necesario, o seu concurso saltar o terreo nun momento. Mientras tanto, intentaba recuperar ese balón Nando. O pelotazo de Petridis. Saque de banda favorable ao Deportivo. Rápidamente o fixo Paco para Boro, este con Donato. Home que actúa por diante desa liña de 3 homes. De novo Donato buscando o lanzamento lonxano. Intenta recuperar Chiqui Beristain dentro da área. Cortou Kozma. E o primeiro saque de esquina favorable ao Deportivo. 4:30, primeira parte. 0-0 en Riazor. Que a los recantos se foi Bebeto. Pide Chiqui no primeiro Pau. Xoga Nando. Balón para Javier Manjarín. O lanzamento de Fran. A primeira oportunidade clara para o Deportivo con ese lanzamento do capitán Fran. A esquerda de Petridis. O Deportivo busca con ansia anotar o primeiro gol. Sería muy importante marcar pronto para conseguir esa tranquilidade necesaria, porque recordemos que si marcan os chipriotas, calquer empate favorecería o equipo do Apoel por o valor doble dos goles en campo contrario. Boro non puido controlar Fran. Pois atención que se retira das marxes do terreo o número 4 Cristodulo, non vai poder continuar, vai coxeando ostensiblemente e xa se prepara un xogador do Apoel, en concreto trátase do número 12 Karalumbus para sair ao terreo. O home que si actuou no partido de ida, Karalumbus. Aí saque de portería, así o indica Mikalev. Polo momento o conxunto chipriota mantén na punta de ataque o número 9 Soteriou. Recupera Chiqui para o Deportivo. Se va con Manjarín, situado en banda dereita. Canales con Paco. Nando. Intenta presionar un pouco máis arriba o conxunto chipriota. O número 4. Cristodoulu, o que sacou ese balón. Volveu o terreo de xogo, pero sí, está coxeando. Está renqueante. Efectivamente. Teníamos as nosas dúbidas si se podrá continuar. Si era Cristodoulu o home mancado. Sí, efectivamente, sí. Continúa no terreo de xogo. Está coxeando, coxeando. E é de supoñer que Bonez agardará a ver se se recupera. Aí está Bebeto. Balón sen problemas para Petridis. Andreas Petridis, 29 anos, tamén internacional con Chipre, aínda que neste momento non é o porteiro titular da súa selección. É un caso curioso, posto que este home, a máis de xogador de fútbol, é bombeiro. Si, hai de todo nesta plantilla. E tan só 5 profesionais, 3 deles, pois, os húngaros que antes comentábamos. Houve falta de Cristodoulu, home que, en principio, se encarga da marcaxe de Rachenko. Boro.
Jukic. Balón para Chiqui Begiristain. Apoia Senrachenko. Son moi pegajosas, moi férreas as marcaxes dos homes de atrás do Apoel sobre os puntas do Deportivo. Serven aí a Chiqui. Xa saía a presionar Ioannou, un home que normalmente actúa en posicións de dianteiro, pero que está sacrificando o seu adversador nesa posición máis defensiva. Atención ao lanzamento de Donato. É o terceiro lanzamento a portería de Donato nos case que 9 minutos que levamos de encontro. Por o momento, 3 lanzamentos de Donato e un de Fran. A bagaxe ofensiva do Deportivo nestes minutos da primeira parte. Donato que debe ter, Sergio, instruccións precisas de Toshak, porque xa en Tenerife lanzou moitísimas veces a portería, un total de 5, e agora en poucos minutos pois xa tentou tamén a sorte neses lanzamentos desde fora da área. O apunte perfecto de Alfonso Hermida, que tamén nos acompaña nesta transmisión desde o palco de autoridades. Aí intenta xogar o capitán Ioannou. Recupera Manjarín para o Deportivo. Bebeto a dereita, quen recibe. Apóiase de novo Manjarín. Non puido controlar o asturiano, sacará de banda o Apoel. Vai recuperar Boro, hai falta. Favorable ao Deportivo. A falta de Jadi Lucas, o xogador que actúa co número 11, tamén incrustado no medio campo. O Apoel monta aí un sistema de 6, incluso 7 homes por diante dos 3 defensas. Atención ao centro de Fran. O balón que controla Kovacs, dos xogadores húngaros, decíamos antes, deste equipo, con experiencia na Liga Francesa. Xogou no Auxerre, no Valenciennes. Internacional en 45 ocasións por Hungría. Aristotelou, home que efectúa ese saque desde a banda. Saiu o balón, así indica o xuiz de liña, Xavier Darmanin. Viron aí unha imaxe do banquiño do Apoel, o seu adestrador Risto Bonev, un home de nacionalidade húngaro. Jadi Lucas con Ioannou, capitán. Hai falta de Chiqui Begiristain. Ahí está a repetición. Balón para Kiprich. Sacou, tocou Canales. Intentaba recuperar aí o Apoel. Atención a Bebeto. Non se complicou a vida Pounas, o número 3. Recupera o Deportivo. Non chega Fran. O segundo córner favorable ao Depor. Esta vez vai ser Fran o encargado do lanzamento. A pelexa de Chiqui Begiristain por ese balón. Recupera Manjarín. Abre para Fran. Posición correcta. Centra Fran. Moi pasado. Atención a Bebeto. De novo saque de esquina. E o terceiro. Esta vez enviado por Timoteu. O Apoel totalmente pechado na súa área. Diante só queda o número 7, o húngaro Kiprich, envixiado tanto por Paco como por Boro. Atención a Bebeto. Sacou a defensa, balón que chega ganando. Observen os metros que ten aí o Deportivo para poder xogar o balón. Os 10 homes, os 9 homes metidos atrás do Apoel. Intenta aí controlar o balón, pérdeno rapidamente. Non deron aínda 2 pases seguidos os chipriotas. Yuki atrás para Canales. Intenta presionar aí Soteriu, o xogador número 9, tamén Kiprich. Balón que chega aos dominios de Canales.
que xoga xa con Jukic. Aí está Donato. Balón para Fran. Perdeu Fran ante Joanou. De novo Fran. Jadi Lucas. Un home que en principio se pega aí a Fran. Paco. Chiqui Beguirizai apoyándose en Fran. Busco Deportivo xogar con rapidez. Bebeto, pero muy difícil entrar aí polo medio. Atención a señalidade de Bebeto. Recupera Donato. A esquerda para Nando. Non puido controlar o valenciano. Haberá saque de banda para Apoel. Xa o fixo Aristotelou. Para o seu guardameta Petrides. Moi activo o banquiño do Apoel, dando constantes consignas tanto o adestrador Risto Bonev como o seu axudante, os xogadores, para que fixen as marcas atrás, mentres que no banquiño Deportivo polo momento reiña unha absoluta tranquilidade. Mentres houve falta de Paco, de Soteriou sobre Paco. Xoga Fran, que no principio de los minutos que levamos de partido está máis na banda dereita que na esquerda. Por la esquerda móvese Chiqui Beguiristain. Como punto de referencia de home máis retrasado é Donato. E por diante deles está Rachenko. Un pouco máis adiantado Bebeto. Pegados ás bandas Nando e Manjarín. Aí está Rachenko. Recupera rápidamente o Deportivo. Donato con Nando. Hai falta de Aristotelou, xogador número 2. Un home de 27 anos. Unha media de idade bastante alta deste equipo chipriota. Nando. Recupera o Apoel. Mete o balón en Chiqui Beguiristain. Agora petou en Kozma. De novo fora de xogo de Kiprich. De Josef Kiprich. Jugador fichado do Feyenoord de Rotterdam, onde actuou a pasada temporada. 65 veces internacional con Hungría. Atención a Bebeto. Hai falta. Posición boísima para Bebeto. A falta foi de Timoteo, número 5. Imos ver a acción repetida. Aí está. Unha nova toma. E atención a pegada de Bebeto. En Tenerife marcou un espléndido gol o pasado domingo. Desde unha posición similar. Pois está todo Apoel dentro da área. Os 11. Atención a Bebeto, minuto 16, primeira parte. Pega o brasileiro, gol! Acaba de marcar Bebeto. Minuto 16, o gol de Bebeto. Un gol importantísimo. Aí teñen a John Benjamín Toshak. O saúdo de Bebeto. O palco de autoridades, ya está a repetición. Desde aí Bebeto, toda unha garantía para o Deportivo da Coruña. É o 18º gol do Deportivo en competicións europeas, o 8º de Bebeto. Un Bebeto que, se non recordamos mal, pois lonxe de Riazor apenas si xogou en competición europea, porque fora Alemania sufrir aquela media pulmonía diante do Eintracht. Atención a esta dura entrada de Timoteo sobre Bebeto, entrada por detrás, cartón amarelo. Estaba merecendo Timoteo a tarxeta amarela, foi precisamente o autor da falta a Bebeto na acción da falta do gol, e agora esta tarxeta amarela, a primeira do partido para Timoteo. É durísima esa entrada por detrás a Bebeto. Está Fran precisamente a falar co colexiado, o maltés Mikalev, para pedirlle que actúe con severidade diante do presumible xogo duro que poidan efectuar
os xogadores chipriotas, e agora son as asistencias as que entran para levar a Bebeto fora do terreo de xogo e poder analizar con máis calma cal é a súa situación. É de agardar que non sexa nada a lesión de Bebeto, porque xa sería mala sorte para o Deportivo que agora caíse el lesionado Bebeto. Aí unha nova falta do lateral dereito de Aristotelou sobre Nando. A amoestación verbal de Mikalev. Vai volver Bebeto, Está co doutor Cobian. Entre xogo Deportivo. Kovacs. Efectivamente, Sergio, Bebeto chegou moi poucos partidos de competicións europeas fora de Riazor. En Riazor marcou os 8 goles, 3 contra o Aalborg, outros 3 contra o Rosenborg e un contra o Borussia Dortmund, ademais deste, que permite ao Deportivo por ahora ir po diante desta primeira eliminatoria da Recopa de Europa desta temporada. Pois é un partido excepcional para que Bebeto faga outros 3. Os xogadores do Deportivo coincidían esta semana en sinalar que o máis importante era anotar o primeiro tanto diante do Apoel, porque despois será máis doado que puideran vir máis. De feito, pois tiñan a experiencia da selección española recentemente, anotou o primeiro ao fío do descanso, despois si puido anotar con maior facilidade, e tamén tiñan experiencias anteriores como por exemplo o Athletic de Bilbao hai 2 temporadas fronte ao Anorthosis, no que tivo tremendas dificultades para eliminar a ese conxunto chipriota debido a que tardou moitísimo en chegar ao primeiro tanto. O Anorthosis, que é o actual campeón da Liga Chipriota, unha liga que comenzou a temporada esta que estamos o pasado día 16 de setembro. Vamos ver que situación adopta agora o conxunto chipriota logo de encaixar este tanto. El Caixado intentarnos unha media de goles por a domicilio. Competición europea, que recordar que foi na temporada S3 o objetivo a mellor actuación na Copa da UEFA. Terceira rolda. Atención a Manjarín. Aí falta. O xogador do Deportivo ergueu o pé, así co colexiado. Volver a acción repetida. Aí indica a falta Javier Manjarín. Xoga o Apoel. Aristotelou con Ioannou. Atención a Soteriou. Que ocasión acaba de desperdiciar o equipo chipriota. Aí teñen o dianteiro Soteriou, que é un dos xogadores máis perigosos deste equipo. O máximo goleador da competición chipriota. Ten 27 anos. É internacional absoluto con Chipre, 25 ocasións. E agora a oportunidade para o Deportivo. Rachenko para Bebeto. Está en posición correcta Bebeto. Gol de Bebeto. Chegou 2-0 para o Deportivo. Como non, Bebeto. Os 22 minutos desta primeira parte, Bebeto establece o 2-0 no marcador. Alfonso, comentábamos que podía ser un bon partido para marcar 3 goles. Pois por ahora leva 2, a súa marca en Europa está precisamente neses 3 goles conseguidos ante o Aalborg hai 2 temporadas e vai camiño de batila. Por certo, que o carón do banco do Deportivo está realizando exercicios de quecemento. Alfredo Santalena, un xogador que se lesionaba hai un mes no partido de volta da Supercopa e que prácticamente xustifica a súa recuperación total no momento en que Toshak lle está mandando realizar eses exercicios de quecemento. Foi moi curioso o acontecido esta semana con Alfredo Santelena. O martes facía un adestramento perfecto, parecía totalmente recuperado, el mesmo aseguraba así. O mércores, pola contra, dicía que reapareceran certas doencias nunha zona distinta ás que tiña anteriormente. En cambio, Toshak decidía incluir unha convocatoria, mala que el aseguraba que non estaba en perfectas condicións. Hoxe, en cambio, pola mañá, volveu a facer un bo adestramento, polo tanto, é de esperar que se sae ao campo non se resinta en absoluto da súa lesión. Xogan os chipriotas, balón sen problemas para Canales. O equipo do Apoel prepara un cambio. Está con número 12 Caramboulos, agardando entrar no terreo de xogo.
vai ser sustituído precisamente Christodoulou, o xogador que se lesionaba nos primeiros minutos do partido, que continuaba no campo, pero o seu adestrador, o búlgaro Hristo Bonev, decidiu que debe ser efectuado o seu troco, que polo tanto a primeira comparecencia de xogadores de banquiño no terreo de xogo se produza dun momento a outro. Xoga Rachenko, Alfredo Santelena sentouse xa no banco carón de Toshak, cando aí estaba o colexiado agardando que o xuíz de liña indicase portería ou córner, e o que lle indicou foi o troco. Mentre vemos repetida o segundo gol de Bebeto, haberá saque de esquina, Carali se vai Bebeto, e polo momento sigue, aí teñen o cuarto árbitro indicando o número 12. Vaise Christodoulou. Vaise efectuar o saque de esquina, xa o fixo Bebeto para Chiqui Begiristain. Bebeto apoiase en Nando. Balón para Manjarín. Está totalmente só Fran. O lanzamento de Fran moi desviado. Intentaba sorprender desde aí o capitán deportivista. Minuto 25, primeira parte. Gaño Deportivo por 2-0, os 2 goles de Bebeto. É un dato que me pode ratificar Xosé Antonio Fraga. Creo que a marca de Bebeto precisamente desde que chegou o Deportivo, desde que chegou o fútbol español, está en 3 goles. Por lo tanto, hoxe é unha boa ocasión para chegar a 4 goles. Esa cifra que polo momento se llenega o ariete do Deportivo. Sí, así é. Ademais, un partido moi propicio. Ademais, Bebeto ten unha costume, é que se en algún partido pois non anota ou tarda moito en anotar, desespérase bastante no campo, pero como empecen a entrar os primeiros, a verdade é que pode facer unha boa marca de goles hoxe. Xogan os chipriotas, Pounas. A recuperar Boro para o Deportivo. Tocou Fran para Rachenko, de novo Fran. Atención, situación de peligro. O centro de Fran pedía Chiqui Begiristain. Resolveu aí en principio a defensa chipriota. Aí balón favorable o Apoel. Mentres no banquiño chipriota estáse atendendo o xogador retirado, Christodoulou. Non estaba ben, mantiña certo coxeo no terreo de xogo. Así se está a poder comprobar agora mesmo, posto que lle están a aplicar unha vendaxe na súa cara. Parece que adianta un pouco máis as súas liñas o Apoel. A verdade é que está perdendo todo o tempo do mundo nese saque de falta. Entre o porteiro Petridis e o lateral Pounas, vai ser Pounas o encargado de efectuar o lanzamento. Resitou Donato, balón para Fran. O caneo de Fran, apóiase de novo en Donato. Atención a Bebeto, non o entendeu aí Nando. Deixou pasar Bebeto. Aristotelou é o que efectúa ese saque desde a banda. Jugou con Timoteo, número 5, home que vixía a Bebeto. Adiántase Yuki. Donato, balón para Bebeto. Tamén está Manjarín, van os dous polo balón. Toca a Bebeto. O recorte de Manjarín. Pide Chiqui Begiristain, non chegou Rachenko. Finalmente rematou Chiqui, desviado. Minuto 27, primeira parte. Unha nova aproximación do Deportivo e o dominio é total e absoluto do conxunto de Toshak sobre o equipo chipriota, que tan só chegou unha vez o portal de Canales naquel remate, naquel contragolpe de Soteriou. Está facendo tempo o porteiro do equipo chipriota, Por certo que se volveu ao banco Alfredo Santelena despois de estar uns minutos realizando exercicios de quecemento. Balón para Kiprich. Con el está Nando, foise Josef Kiprich. O centro deste. Tocou Boro para Donato. Chiqui Begiristain con Fran, busca saída rápida Deportivo. Cambia orientación perfectamente Fran para Bebeto. Entra Manjarín, para él va ese balón. Atención a Manjarín, atrás, puede chegar o terceiro. Anotou Rachenko. Minuto 28 de partido.
O terceiro tanto do Deportivo, obra de Dimitri Rachenko. Nunha acción rapidísima do Deportivo, nun contragolpe perfecto. O servicio de Javier Manjarín, asistencia, aí a teñen, balón atrás, e aí Rachenko de tacón. Imos ver a repetición, efectivamente, de auténtico luxo. O gol de Rachenko, o 3-0. No minuto 28 desta primeira parte. Está a resultar o que falábamos anteriormente, é que había que abrir o melón e unha vez aberto podense coller moitas talladas. Así está a suceder en poucos minutos. Sí. Si, o dato estadístico, o Deportivo de 4 veces que rematou entre os 3 paus, anotou 3 tantos. De aí esa efectividade neste partido en media hora de xogo. Hai falta de Pounas. Falta clara, cartón amarelo. No minuto casi que 30 desta primeira metade. Aí está a acción repetida, falta sobre Dimitri Rachenko. Está falando Bebeto con Fran mentre ven aí a acción repetida. Tamén está Donato. Está con fame de gol Bebeto. Dijo o colexiado que a barreira debe retrasarse. Atención a Fran, atención a Bebeto. De novo se adiantou a barreira o colexiado. Bebeto, Armando porteiro. Agora si xa se cumpriu a primeira media hora de partido. 3-0 en Riazor, gaño Deportivo. Eliminatoria de 16 na Recopa. Mañá haberá sorteo para coñecer cal vai ser o rival do Deportivo da Coruña nesta competición. En relación ao último tanto acadado por Rachenko, sinalar que era algo que le facía moita falta ao xogador ruso, que non estaba atravesando pola súa mellor etapa futbolística desde que chegou aquí a Coruña. O propio Jon Tošak se queixara a semana pasada manifestando o seu descontento co labor do ruso, que viña de Santander cunha pequeniña lesión e que non puidera recuperarse e rendir tal como desexaba o galés. Atención a Donato, balón para Bebeto. De novo Donato. Abre para o control de Fran con Chiqui Begiristain. Por todo o principio o Apoel vai recuperarse ao Deportivo rapidamente. Non ten ningún tipo de problemas o Deportivo para recuperar rapidamente o balón. Jukic. Vaise de Kiprich. Mantén a presión do balón Jukic. Recibe os aplausos do respetable. E aí está Fran. Cambia para Paco. Nando. De novo Yuki. O Deportivo está a tomar uns minutos de respiro. Logo de conseguir o 3-0. Logo que intentaba chegar Manjarín. Recuperou Pounas. Xoga Boro. Con Fran. Amaga o lanzamento Fran. Apoia en Donato. Este en Bebeto. Sempre en riba dele está Timoteo, número 5. Ahí está Manjarín. Atrás para Boro. Begiristain con Paco. Nando. Paco. Presiona Soteriou. Yuki con Chiqui Begiristain. Donato. Ahora o Deportivo dedícase a tocar unha e outra vez a pelota. Nando. Balón para Rachenko. Atención a penetración de Rachenko. Lanzamento. Petó en Jadi Lucas. Recupera o Deportivo. Manjarín. Agora non chegou ese balón a Fran. Rápidamente perden os chipriotas. Balón de Nando para Rachenko. Este con Chiqui Begiristain. Indicou fora de xogo xuíz de liña. Imos ver a situación de Rachenko. Non hai fora de xogo.
Radchenko está buscando con moita ansia o gol. Recordemos que este foi o primeiro gol de Radchenko en partido oficial co Deportivo. Me parece que tamén é o primeiro gol de Radchenko en competición continental, porque co Deportivo debutaba en competicións europeas. Por lo tanto, unha feliz noite para o dianteiro ruso do Deportivo. E co Santander non xogou en competicións europeas. Claro. Kiprich. O balón a córner. Pois será o primeiro favorable ao Apoel. Indo ver o home que encargado de lanzar. Kozma, o húngaro Kozma. Aí, pois, 5 xogadores do Apoel dentro da área do Deportivo. O lanzamento sobre o punto de penalti. O remate desviado de Jadi Lucas. 45 minutos xogar a Radchenko en Chipre no primeiro partido, posteriormente fora sustituído e Joan Benjamin Toshak se mosara bastante descontento co labor desenvolvido polo xogador ao longo da primeira metade, primeiros 45 minutos dos que puido disfrutar. Tocou aí Pounas, vai recuperar Fran, que balón máis bonito acaba de colocar Fran para Manjarín, non chegou Manjarín, máis un lío Kovacs. Finalmente Petridis enviou por o lateral. Minuto 35, primeira parte. Gaño Deportivo en Riazor por 3-0. 2 de Bebeto e 1 de Radchenko. Cambia Donato, balón a esquerda para que tocase a Inando. Meteu a cabeza Paco, deixa Paco ese balón. Javier Manjarín, apóyase en Radchenko. Agora adivinou a intención Kozma, pero indicou si de línea, falta sobre Manjarín. Atención ao lanzamento, mentre ven aí a acción repetida. A falta foi de Kovacs, non de Kozma. E Fran, o home encargado de efectuar ese lanzamento, non chegou Nando. O balón directamente fora sacará Petridis. Logo de conseguir o terceiro tanto, o Deportivo parece que baixou un pouco o ritmo de partido. Levaba 30 minutos trepidantes, con moitísima velocidade no seu xogo, e dai que conseguise abrir esa defensa chipriota, marcar 3 tantos, e dan toda a tranquilidade do mundo para afrontar os minutos que restan deste partido. Hai que lembrar que este é o primeiro partido dos 3 que terá que xogar o Deportivo no prazo de apenas 6 días. Supoño que eso tamén influirá na posible relaxación do equipo de Toshak de aquí ao final do partido, unha vez que a eliminatoria está totalmente solventada. Pode ser este un bo partido para que volvan xogar os rapaces da canteira, Viqueira e Cascallar, que lembren se atopan no banquiño ao lado de Joan Benjamin Toshak. A parte da semana que haberá que ver no que queda o tema de Mauro Silva de Bebeto coa selección carioca e o tema de Radchenko con a selección rusa. Moi complicado, polo momento non hai resposta positiva por parte da Confederación Brasileira aos requerimentos tanto do Deportivo como da propia Federación Española para que sexan liberados Mauro Silva e Bebeto. Xa John Toshak dicía onte que a verdade vía moi negro para poder contar con eles. Pois o Apoel aí no medio campo, en medio de Soteriou, o número 9, apoiase en Kiprich. Paco cortou en principio, recuperan os chipriotas. Timoteu tentaba irse de Nando, pisou Nando balón. Xoga con Jukic, está fora do seu banquiño Joan Benjamin Toshak. Radchenko con Fran, este con Donato. Sergio, sí. En relación co que estabades a comentar do partido Brasil-Libia. Sí, atención a, perdón, Alfonso, adiantouse Petridis
Fran, no minuto 38 desta primeira parte. Dime, Alfonso. Sí, en relación ao partido Libia-Brasil, que estaba previsto que se xogase o vindeiro mércores en Trípoli, na capital libia, nos acaba de confirmar Mauro Silva que o partido foi definitivamente suspendido. Polo tanto, Mauro e Bebeto van poder xogar en San Sebastián o vindeiro mércores co Deportivo. O seguinte partido internacional da selección brasileira será o día 11 de outubro contra Uruguai en Bahía, e para ese partido sí están convocados tanto Bebeto como Mauro. É unha boa noticia para o deportivismo, xa que poderá contar o equipo coruñés con eses dous importantes baluartes en San Sebastián. Esa é unha nova moi interesante de ultimísima hora e que supoño alegrará a cara en canto saiba a Toshak, que polo momento no día de hoxe podíamos falar con el, pois ainda non tiña coñecemento da cuestión. Mentres continúa o partido, Bebeto, balón para Chiqui, acabou nas mans de Petrides. Por certo que é a segunda vez que se suspende ese partido entre Libia e Brasil. Habíase xogar inicialmente no pasado mes de agosto finais e posteriormente foi aprazado para estas datas, agora volvese a aprazar de novo. Non deixa de ser curioso que todo un campeón do mundo teña problemas de organización nos seus partidos amistosos, non? Fala tamén un pouco da falta de seriedade, supoño que principalmente da Federación Libia, que non pode dar organizado un partido nos seus propios campos ante todo un campeón do mundo. É que é moi difícil xogar ao fútbol en Libia, Debe serlo, debe serlo. Xoga Fran. Fran sí que o ten fácil para xogar isto do fútbol. Hai falta de Chiqui. Deberá ter cuidado o Deportivo co tema dos cartóns amarelos. Neste partido os xogadores con este resultado 3-0 deberían medirse moito na hora de facer unha entrada por detrás ou unha entrada brusca, porque xa saben que nas competicións europeas 2 cartóns amarelos supón non xogar o seguinte partido. Pero de agora no Deportivo, Mauro Silva recibiu un cartón amarelo no partido de ida, e outro foi para David, os que están sobre o terreno de xoga, ningún amonestado. E xa recordan que no partido xogado en Chipre, nin Donato nin Fran puderon xogar ese partido por sanción. Estamos na reta final desta primeira parte, 5 últimos minutos. 3-0 para o Deportivo, repetimos, goles 2 de Bebeto e un de Rachenko. Aí xogaba Fran con Donato, Manjarín. O 3-0 calmou moitos ánimos no banquiño do cadro visitante, posto que se ao principio falábamos de que o seu adestrador estaba a dar constantes instruccións aos xogadores. Agora todos os componentes do banquiño tópanse cómodamente sentados e máis exercendo de espectadores que de técnicos e xogadores. Hadi Lucas con Kiprich. Aí está Josef Kiprich, 33 anos. Aristotelou con Nando, a falta do lateral do Deportivo. Aí está a repetición. Eso que antes comentábamos, que debe ter cuidado o Deportivo, debe protexerse nesas accións, porque en calquera delas un xogador pode ver cartón amarelo. Non chegou en Rachenko a ese balón longo enviado por Nando. Volve Alfredo a quentar na banda. É de supoñer que entrará na segunda parte, porque da primeira restan 3,5. Xoga o Apoel. Hadi Lucas, número 11, ese home que intenta organizar aí un pouco o xogo do Apoel no medio campo, buscar as saídas de balón, intentar sorprender, pero polo momento sen resultados positivos. Timoteu, adiantouse Jukic a Soteriou e Fran. Pouna recupera para os chipriotas. Hadi Lucas, Kodma, recupera Boro. Fran con Paco. Cambia a orientación do xogo Deportivo. Agora banda esquerda con Rachenko. Pide Chiqui Benítez dentro da área. Atención ao control de Chiqui. Pode chegar o
cuarto, chegou o cuarto tanto do Deportivo. Gol de Chiqui Begiristain, minuto 43 de partido. Festival de goles en Riazor, o cuarto, o seu autor, Chiqui Begiristain. A reacción do público. Agora si hai xa unha boa entrada en Riazor. Mientras vemos o control de Chiqui. Desde aí é difícil rematar ese balón. Peta no pau. E o 4-0. Unha nova toma do perfecto control de Chiqui Begiristain. E supoñemos algún servido que no palco haberá tranquilidade absoluta. Unha tranquilidade totalmente absoluta. Está Augusto César Lendoiro acompañado polo presidente do Parlamento de Galicia, Vitorino Núñez. Están tamén varios membros do Congreso da Abogacía Española, que desde onte se está a celebrar no Palacio de Congresos da Coruña. Total calma, calma absoluta no palco presidencial e a desfrutar dos goles. Imos disfrutar unha vez máis dese gol de Chiqui Begiristain, que vense del fixo de Pounas, e desde aí remata ao fondo das redes de Petridis. O pobre home é de imaginar que a medida que pasen os minutos e a medida que llevan chegando máis goles, intentará por todos os medios perder tempo e que pasen os minutos rápidamente para poñer punto final a este eliminatorio. Portou unha vez máis Nando, o dono total do lateral esquerdo do Deportivo da Coruña. Nando non indicou falta a Paco, colexiado por esa entrada a Soteriou. Atención a Donato, que busca a subida de Javier Manjarín con Terreo por diante. Tenta pechar Kovacs. Continúa Manjarín, apóyase en Fran. Atención a Manjarín. Aí entrou picado Manjarín, e aí que non chegase a rematar. Donato para Chiqui. Aí fora de xogo. Indico o xuiz de liña. A protesta de Chiqui Begiristain. Justificadas plenamente, posto que desde a nosa posición veíamos como arrancaba en posición correcta. A non ser que nos corrixan as A posición de Chiqui é totalmente correcta, pero a subida lle fora de xogo. Pensamos que Manjarín, o que saía, non interviña para nada na xogada, pero xa sabemos como son os xuíces de liña nesas accións. Para non complicarse a vida, erguen bandeirola e indican a situación antirreglamentaria. Xoga Paco. Balón para Fran, agora en banda esquerda. Aguanta aí Fran para a subida de Nando, balón atrás Bebeto. Gol de Bebeto. Vaya festival de Bebeto neste partido. É o quinto. O terceiro na conta particular de Bebeto. No minuto casi que 46 de partido. O Deportivo marca o quinto tanto, lle observen a faciana do porteiro Andreas Petridis. Imos observar a repetición e observen a calidade de Bebeto. É difícil de rematar, pero observen donde coloca o balón. Tiña un defensa adiante, ímolo ver nesa acción repetida, tamén o tapa Rachenko, e observen como toca o balón Bebeto para establecer o 5-0 no marcador. Aí está, o toque de Bebeto, perfecto. Cando hai unha nova falta de Nando. É o 10º gol de Bebeto en competicións europeas e xa leva 3 neste partido. A ver se consigo o cuarto. É de supoñer que o colexiado indica o final desta primeira parte. Dun momento a outro, estamos a casi 2 minutos sobre os 45. Aristotelou, de novo Nando, intenta unha outra vez o lateral do Apoel. Esa penetración pola banda dereita, pide o colexiado o balón. A ver que pasa. Final da primeira. O Riazor entre o Deportivo, e o Apoel de Chipre. Lembramoslle o resultado 5-0 na primeira parte. E imos rapidamente con Xosé Antón Fraga por si houve algún troco en algún dos equipos. Pois sí, así é, Sergio. Produciuse unha modificación no cadro local no Deportivo, que realizou o primeiro troco do partido na persoa de Alfredo Santaelena, que volta
os terreos de xogo despois de un mes afastado deles, despois daquela durísima entrada de Zamorano no segundo partido da Supercopa. E atención, porque quen se quedou fora na caseta é Bebeto. Bueno, pois o cambio de John Benjamín Toshak deixa na caseta a Bebeto, recordamos, autor de 3 tantos. Outro anotou no Rachenko, outro Chiqui Begiristain. Xa temos unha relación de equipos clasificados nesta Recopa. É unha información que lles vai facilitar Alfonso Hermida. Hai 5 equipos xa clasificados para os oitavos de final da Recopa de Europa. Son o Rapid de Viena de Austria, Dinamo de Moscova de Rusia, o Trabzonspor de Turquía, o Sporting Lisboa de Portugal e o Bruxas de Bélxica. Estes equipos, por tanto, entrarán mañá no bombo no sorteo deses oitavos de final que se vai celebrar en Xenebra, en o que vai asistir Xosé Manuel Blanco, o directivo conselleiro do Deportivo da Coruña, en representación do equipo coruñés. Bueno, vamos xa desa segunda parte. Todo continúa igual en Riazor. Unha eliminatoria decantada para o conxunto coruñés. Cando están xogando os chipriotas, Ivanov. Non se produciu ningún troco no cadro chipriota. O que si hai é xente facendo exercicios de quencemento, en concreto todos os componentes do banquiño do Apoel, e tamén Dana e Viqueira por parte. Sí, parece que temos certos problemas polo menos co retorno de Xusentón Fraga. Sí, agora parece que... Ahora xa está todo solucionado. Sí, que están solventados. Dicíamos que estaban facendo exercicios de quencemento os 3 componentes que quedan no banquiño do Apoel, e tamén por parte do Deportivo Aldana e Viqueira. Aí está Alfredo, situado na banda dereita. Vemos a Javier Manjarín ocupando a punta de ataque con... Supoñemos que con Rachenko. Aí está Manjarín, o balón para Fran, lanzamento de Fran ás mans de Petrides. E imos facer unha rectificación. Cando falábamos antes de que Rachenko era o primeiro tanto que anotaba en competicións europeas, estábamos cometendo un erro, porque o noso servicio de documentación nos di que Rachenko, cando xogaba co Sparta de Moscova, si conseguiu goles en competicións europeas, e senón que yo pregunten ao Real Madrid. O Sparta eliminara o conxunto da capital do estado con 2 goles de Dmitry Rachenko. Xoga Donato. Balón para Paco. Novamente Donato. Recupera Fran. Donato. Sotirio intenta sair aí para o conxunto do Apoel. Cosma. Aí con número 6. Novo balón para Sotirio. A esquerda para Pounas. Entrou aí Alfredo. Agora o fai Boro. Saque de portería. O cambio de Bebeto, polo tanto, confirma que o brasileiro vai se quedar outra vez máis por terceira vez en competición europea con 3 goles. Marcoulle 3 o Albor, outros 3 o Rosenborg e os 3 de hoxe o Apoel Nicosia. Tampouco é mala cifra. Atención a Javier Manjarín. O porteiro amagou a saída. Finalmente quedouse. E hai saque de portería. Aí teñen ese resultado claro para o Deportivo, 5 goles a 0. Saltou Paco adiantándose a Kiprich. Fran, o que controla. De novo recupera o Deportivo. Mantense a mesma tónica da primeira parte. Os chipriotas non consiguen apenas ganar unha xogada. Aí a pelexa de Donato. Permítelle recuperar ese balón, aínda que hai falta. Favorable o Deportivo, non aplicou lei da vantaxe o colexiado. Sacou rapidamente Nando para Donato. O centro de Donato. Intercepta Timoteu. Saque de esquina. Será Chiqui Begiristain o encargado de efectuar ese lanzamento. É o cuarto favorable ao Deportivo en todo o partido. Balón para
O guardameta Petrides, sacou rápidamente para Joseph Kiprich, adiantouse Jukic. Paco cambia para Fran, dobla por banda dereita Alfredo, opta Fran por irse caro ao centro, intentaba colocar un balón a Chiqui Beristain. Ioanou xoga para o Apoel. A incorporación de Aristotelou, solventada sin problemas para o Deportivo. Alfredo con Rachenko. Este xoga a caro centro para que Donato envíe longo a Javier Manjarín. Manjarín. Enando. Donato. A incorporación de Chiqui Beristain. El saque favorable ao Apoel. Con aplauso para Toshak por ese toque de balón, segundo saía o esférico fora. Por certo que a marcha do terreo de Bebeto e a entrada no mesmo de Alfredo devolveu ao Deportivo a configuración clásica de principio de temporada. Atención a xogada. E Paunas o que centra Paco, balón que chega a Jukic. Fran intentaba controlar aí no medio campo, non o conseguiu. Jadi Lucas recupera Fran, está Nando, máis dentro está Javier Manjarín, tamén Dimitri Rachenko, xoga con Manjarín fora de xogo, indican a Javier Manjarín. Dicíamos anteriormente que permitiu o adiantamento de Manjarín buscando unha posición máis habitual como é a de home de enlace entre a media e a dianteira. Rachenko queda como punta a punta e nos laterais Nando e Alfredo. Aí saque lateral favorable ao Apoel. Paunas vai a poñer o balón en xogo. O centro foi de Soteriou, Joseph Kiprich. Recupera Nando para o Deportivo. Busca velocidade na saída Nando. Leva a Manjarín pola esquerda. E quen recibe? Balón atrás para Paco. E Donato. Está pegado aí na banda dereita Alfredo Santalena. Dentro da área intentaba controlar aí Dimitri Rachenko. Vaixe Rachenko. Dio si de liña co balón, non saío. Habrá saque banda favorable ao Deportivo da Coruña. Bebeto, demasiado fácil, non? Demasiado doado para o Deportivo. Después do primeiro gol, a equipe, eu penso que tivemos mais oportunidade, não? Mas não existe nada fácil, não? Nós outros que quisemos com a coisa quedasse fácil, não? Fizemos o primeiro, aí quedamos mais tranquilos. Lástima non seguir no campo para conseguir o cuarto gol, que sería a marca de goles de Bebeto desde que chegou a España. O mister achou melhor me quitar do partido e hai que aceptar também. Confirmado Bebeto que non se vai xogar o partido Libia-Brasil do 21 mércores e, polo tanto, Bebeto e Mauro estarán co Deportivo en San Sebastián. Eu não sei, a um, eu não sei se vamos jogar esse partido. Acaba de confirmalo Mauro Silva, que parece que o partido está totalmente suspendido, non se vai xogar e, polo tanto, Bebeto e Mauro van poder xogar en San Sebastián. É importante, não? É partido muito importante para nós outros e há que jogar e a ser o melhor, né? O cambio foi simplemente por decisión de Toshak, non pasa nada. Sim, claro, não passa nada. O importante é que quando eu saí já estava 5-0 e salí mais tranquilo. E convén descansar porque o calendario é moi apretado. Gracias, Bebeto. Gracias, Alfonso Hermida, por esas primeiras declaracións de Bebeto. Home que conseguiu 3 tantos na primeira parte. Mentre xoga Chiqui Beristain para o Deportivo. Busca a Fran. Hai falta de Jadi Lucas. Ahora non está Bebeto no campo. Supoñemos que Donato intentará desde aí. Minuto 9,5. Mentre ven a repetida falta de Jadi Lucas sobre Fran. Efectivamente, prepárase Donato para efectuar o lanzamento. Mentre o colexiado, recordamos o seu nome, Alfred Mikalev, de Malta, intenta colocar a barreira dos xogadores de Chipre. Estes adiantanse
Atención a Donato. Cosa máis rara. Esvarou. Esvarou Donato. Pero a verdade é que intentou colocar máis que rematar a portería. Pensamos que intentou colocar o balón para Dimitri Radchenko. Por lo tanto, saque de portería. Xa o fixo o desesperado Petrides. Houbo falta favorable ao Apoel. A verdade é que con ese resultado de 5-0 na primeira parte, o partido nesta segunda metade baixou en intensidade. O Deportivo é de supoñer que aproveite estes 45 minutos da segunda parte pois para efectuar un adestramento oficial. Prepárase Aldana. Mentre xoga Jukic con Boro. Fran. Coa entrada de Alfredo. Fran ocupa unha posición máis no centro do campo. Non tan pegado á banda como fixera na primeira parte. Aí está Fran. Está unha e outra vez Fran buscando a Chiqui Beristain. Atención a esa acción de perigo. Atallada por Petrides. Bebeto acábanos de confirmar que non só está convocado para o partido contra Uruguai do mes de outubro, senón tamén para o partido contra Argentina, que se vai xogar en Argentina o día 8 de novembro. Por lo tanto, dúas viaxes en meses consecutivos de Bebeto e tamén de Mauro a Hispanoamérica, a Sudamérica. Comentaba Toxa que esta semana que así non hai xeito de traballar. A verdade é que por unhas causas ou por outras non hai un día que poida dispoñer de todo o plantel á súa disposición. Aí está o cambio. Manjarín, o home que se retira. No minuto 12 desta segunda parte entra Adolfo Aldana no terreo de xogo e vaise Manjarín. Recorden que no descanso quedouse Bebeto nos vestiarios. Sí. Entrou Alfredo. Sí. Escoitamos a opinión de Javier Manjarín. Javier, unha primeira parte na que está todo sentenciado e agora casi segunda sobra, non? ¿Cómo, perdón? Digo que a segunda parte casi sobra despois do que xa se viu na primeira, non? Hombre, yo creo que en la primera supimos aprovechar bien nuestras ocasiones. Además jugamos, yo creo que un buen fútbol. Y bueno, hemos sentenciado y ahora ya pues solo queda dejar pasar el tiempo, ¿no? Pois xusto como pensabades, faltaba chegar ao primeiro, despois xa caerían un detrás de outro. Sí, pues contra estos equipos ya se sabe, ¿no? Son equipos que se meten muy atrás, defienden a muerte y si no le metes un gol pronto, pues pueden venir las prisas y te puedes poner nervioso, ¿no? Bueno, agora para ti casi mellor sair do campo porque isto che vai prometer un descanso que en vista do calendario que hai nas vindeiras datas pois é importante. Bueno, ya se había hablado en el descanso que a los 15 minutos me iba a cambiar. Entonces, bueno, ando también con algún problemilla y bueno, ha creído conveniente que salga del campo, ¿no? De acordo, gracias Javier Manjarín. Deixamos o xogador deportivista que atenda tamén a outros compañeiros e continuamos atentos ao que sucede no terreo de xogo. Por no terreo de xogo xoga Donato. Aí está Chiqui Beristain. Fran. E estorbouse Fran e Radchenko. Recupera Alfredo, perdeu. E Aldana que toca atrás para Boro. Radchenko con Aldana non chega a Adolfo Aldana. E xogan os chipriotas. E Kozma que enviou a terra de Yuki. Mentre se prepara outro cambio no conxunto do Apoel. O número 14 Fasciolotias. Creo que o único aliciente que lle queda este partido é saber se o Deportivo é quen de conseguir 6 goles, o que suporía a maior goleada do Deportivo en competicións europeas despois do 5-0 contra o Aalborg na primeira eliminatoria da temporada 93-94. Aí está Radchenko.
Busca un contra un Radchenko con Kozma. Balón atrás para Donato. ¡Qué golazo acaba de marcar Donato! Alfonso chegou sexto. Aí está o récord, non? O récord. ¡Qué golazo de Donato! O 6-0 no minuto 15 desta segunda metade. Observen as felicitacións a Donato, a reacción do público, e imos ver a repetición. Chegou Donato desde aí. Imposible para Petrides ese balón. Metou no traveseiro. Ya media dúcia en Riazor. Deportivo 6, Apoel 0. O segundo troco, Fraga. Sí, así é. En concreto vai sair do terreo de xogo faino neste momento Timoteu e entra no mesmo ni máis ni menos que Fasoulioti. Fasoulioti ou Fasouliutias. Verdad que bastante complicado o nome dos xogadores chipriotas. Merecía o gol Donato, intentou uno en Tenerife hai 4 días, intentou uno tamén na primeira parte deste encontro e por fin chegou ese gol desde lonxe, como lle gusta o xogador hispano-brasileiro. Por certo, que o terceiro gol de penal de Donato en competicións europeas, e creo recordar que os dous anteriores foron de penalti, por tanto é o primeiro gol europeo de Donato co Deportivo en xogada. Que nada máis comezaron o partido nos primeiros minutos, as ocasións do Deportivo estiveron en lanzamentos de Donato. Agora hai falta favorable ao Deportivo. Dicíamonos que se retiraba Timoteu, os encargados da megafonía decían que se retiraba Timothy. Eu creo que Timothy non é, pero bueno. Timoteu. Supoño que chegado o momento pouco máis dá. A verdade é que os nomes dos xogadores chipriotas pouco nos poden decir, sobre todo os aficionados. Paco. Está Bebeto contando o gol ás fillas de Donato, o gol do seu pai, e elas lamentándose por non poder velo, porque estaban xogando aquí cos fillos de Bebeto no antepalco, e están agora, pois eso, lamentando non poder ver o golazo do seu pai. Verano podeno ver na televisión de Galicia, pois esta mesma noite, e mañá ás 3 da tarde terán a ocasión de ver o gol de seu pai. Viqueira vai sair ao campo dentro de escasos intres, posto que acaba de ser reclamada a súa presencia por John Benjamin Toshak, e, por lo tanto, nova oportunidade para o canteirán. Pois a ver se tampouco se corta como fixo outro día en Chipre, non se cortou a hora de tirar. É un bo partido para que Viqueira debute como goleador, se estree como goleador do Deportivo. Ademais ten un disparo duro, potente, seco, e que pode facer moito dano. Bueno, pois hai falta favorable ao Deportivo. A verdade é que a medida que transcorren os minutos séntese que se intensifica a néboa en Riazor sobre o terreo de xogo, a visibilidade perfecta, pero nos aledaños, esa néboa que entra da praia de Riazor, a verdade é que fai bastante frío. O terreo de xogo está magnífico para a práctica do fútbol. Atención a Donato. Estaba aí tocar para Radchenko, para Chiqui Beristain. Canales que se vai quedar frío, como non se mova un pouco aí na súa parcela, dentro da súa área, porque a verdade é que traballo está a ter moi pouco, por non dicir ningún. Alfredo con Boro. Donato. Balón para Radchenko, apóyase en Jukic. Jukic vai ser o home a sustituir por Viqueira. Pois atención ao dato, porque é a primeira vez que Jukic é sustituído en competicións europeas. É o único xogador do Deportivo, do actual Deportivo, que disputou enteiros os 13 partidos. Un dato a ter en conta e quizáis para preguntarlle a Jukic, Xosé Antonio. De acordo. Xa se especulou ao longo da semana coa posibilidade de que non xogase Jukic, que Toshak lle dese un descanso ao mesmo tempo que recuperase a imaxe do último gol de Tenerife, tendo en conta pois que o erro foi seu, pois puidese deixalo nesta ocasión fora, pero ao final non foi así. Toshak dixo, se convoca a Jukic para xogar, e aí está o servo. Donato non indica falta colexado nesa entrada de Pounas a Donato, quedou mancado todo lo Deportivo, e agora sí hai falta favorable ao Apoel. Unha falta feita a Ivanov.
Mentre xa se ergue o cartón co número 5 de Miroslav Jukic. Aí está, o cartón arriba, Miroslav Jukic que ven cara a banda. Tamén o Apoel vai facer un troco aproveitando a circunstancia. Jukic que marcha correndo cara ao vestiario, non atendeu os medios de comunicación que nos atopábamos na banda agardando a súa presencia, marchou correndo rapidamente para o vestiario e, polo tanto, temos xa a sustitución realizada no Deportivo. Viqueira no terreo de xogo é o terceiro troco. E agora fan os chipriotas, en concreto, retírase do terreo o xogador número 8, Kovacs, e entra no seu lugar o número 15, Alexandru. Todo esto sucede no minuto 21 desta segunda metade. Lembramos o resultado: Deportivo 6, Apoel 0. O primeiro balón que toca Viqueira buscando a Radchenko. O que antes comentábamos do ambiente que hai, o ambiente meteorolóxico sobre Riazor. O campo cada vez que está máis rápido. Son dificilísimos de controlar esos balóns longos. Atención a Chiqui Begiristain. Balón para Dimitri Radchenko. Salvou en principio Petridis. Balón che ganando. De novo Chiqui. Foi a sen Fran. Donato. De novo Fran. Cortou aí a defensa do Apoel. O balón nos pés de Fran. Donato. Amaga Donato por dúas veces, o centro moi pasado. Atención a Adolfo Aldana, chegará o gol de Radchenko. O sétimo tanto do Deportivo, minuto 22. O seu autor, Radchenko. O 7-0 en Riazor. Festival de goles nesta noite europea na cancha herculina. E o segundo de Radchenko na súa conta particular. O sétimo do Deportivo. Serve aí como toca Adolfo Aldana. E Radchenko marca a prazer. Hai que rectificar unha información inicial. Antes dicíamos que Radchenko se estreaba co Deportivo como goleador continental, pero un atentísimo e amabilísimo telespectador da Televisión de Galicia chamou a súa redacción central para recordarnos, efectivamente ten toda a razón, que Radchenko marcara hai anos no Bernabéu ante o Real Madrid cando era xogador do Spartak de Moscova. Si, xa o confirmamos a principios desta segunda parte. Atención ao lanzamento de Kiprich. É o primeiro remate con intención dos chipriotas nesta segunda parte. Lembramos aquel da primeira metade de Soteriu. Balón que se foi á esquerda de Canales. Cando xoga Donato. Pide en profundidade Adolfo Aldana, o control de Aldana, perfecto. Balón de novo para Dimitri Radchenko. Encara o defensa Radchenko. Chega Chiqui Begiristain. Saca para o propio Radchenko. Balón atrás para Nando. Amago centro Nando. Agora xa está pechado. Aí está Viqueira. A incorporación de Boro. Muy difícil este control para Boro. En misións ofensivas. Hai falta do propio Boro. Indicada por o xuiz de liña o colexiado Mikalev. Toca o balón Boro. E de aí as súas protestas. Jadi Lucas. Balón atrás para o seu guardameta. Sergio. Sí, dime. Postos a buscarlle algún aliciente máis a este partido, pois o de conseguir o récord de goles dun equipo europeo nesta primeira rolda das competicións continentais. Creo que son 7 goles do Barcelona ao Hapoel Beersheva no partido de ida na Copa da UEFA, e creo que o Feyenoord tamén lle marcou 7 goles hai 2 semanas a un equipo letón. E, por tanto, o Deportivo agora empata con barceloneses cos xogadores do Feyenoord de Rotterdam. A ver se consiga o oitavo e será o equipo que máis goles consiga nun partido nesta primeira eliminatoria. Efectivamente, o Feyenoord anotou, pero a domicilio, un 7-0. Tamén o Barça, non? Un 0-7 sí, o en Dax Israel. de Lipiaya. Case tan coñecido como o Apoel Nicosia, non? Aí intentaba
a penetración o Apoel, foi finalmente o balón, a penetración por banda dereita de Aristotelou, tudo xui de liña, que saque de banda para o Deportivo, minuto 25, segunda parte, en Riazor, Deportivo 7, Apoel 0. Está a ser un partido un tanto estrano, xa non só polo marcador, que non é o máis habitual na competición europea, senón mesmo polas propias medidas de seguridade, xa que normalmente son tremendamente estrictas por parte da UEFA, o dificultan. Atención, a xogada na que puido marcar un novo tanto Radchenko, pero definitivamente se marchou a córner o balón, e dicíamos que normalmente as medidas de seguridade son moi estrictas, se dificulta bastante o traballo dos medios informativos, pero hoxe todo ao contrario, con absoluta liberdade podemos movernos ao longo do campo, por lo tanto, ata neso distinto. Atención a Viqueira, o remate picado abaixo, foi Sarmans do gardameta. 21 anos Viqueira, unha das promesas deste Deportivo. Cumpridos esta semana. Viqueira que se situou como na posición de Yuki, aí como libre, con Boro e Paco como teóricos marcadores, porque a verdade non teñen, neste partido non teñen que preocuparse de prácticamente de ninguén do Apoel. Donato, balón longo buscando a Alfredo, non puido controlar aí a Alfredo en principio, aí saque de portería. Alfredo que recupera a súa posición no medio campo, aí en banda dereita, e observen a Bonet. Bebeto está presencial o partido desde o antepalco presidencial. Preguntoume aí escasos minutos que canto tempo faltaba para o final do encontro, e cando lle dixen que faltaba un pouco máis de 20, pois me dixo que ainda quedaba tempo para moitos máis goles. Aí está xogando Paco con Adolfo Aldana, este con Donato. Fran, Aldana, recuperan os chipriotas. Alexandrou, aí está Viqueira, balón para Boro, de novo Viqueira, o intento de presión de Kiprich, máis que presionar acompaña. Intenta xogar aí o Apoel no medio campo, hai falta de Chiqui, indica o colexiado a Chiqui Beriztain esa falta. E o público, sí, dime. O público, digo, máis preocupado xa de divertirse na bancada que do propio partido. É natural, a distancia é moi longa, xa o que están a facer os aficionados é lanzarse chanzas entre eles e botar. Viqueira, balón para Paco, Fran, de novo Fran, abrindo para Boro, xoga Donato, o recorte de Donato, o centro de Alfredo Santelena, atención a Radchenko, pelexa Donato, Soteriou, intenta sair aí con ese balón, chega Fran, chega Boro, recupera de novo Deportivo. Nando, balón para Chiqui Beriztain en posición correcta, reclamaban fora de xogo os defensores do Apoel, a situación de Chiqui era correcta. E agora sí que a tribuna está votando ante as súplicas do Riazor Blues. Todo Riazor vota nestes momentos. Mentres atacan os chipriotas, atención que pode chegar o gol da honra, que paradón de Canales. O remate de Ioanou, e Canales enviou a córner, e o segundo a prol do Apoel, unha primeira parte no minuto 30
la segunda metade. Sacou Donato. De novo balón a esquina. Operación repetida. Ese remate de Ioanou que Canales envió a córner. De novo lanzan desde a esquina os chipriotas e de novo Donato envía a Caralá. Dúas boas intervencións de Canales, especialmente complicadas, xa que o porteiro que non ten traballo en todo o partido prácticamente acostuma a estar frío cando chega un balón. Aí está a saída de Canales. O remate de Soteriou. Como comentábamos ao principio do partido, o home máis perigoso no ataque do Apoel. Vamos volver a repetición. O balón vaise peta ligeiramente na parte de arriba do traveseiro. E saca Canales. Denis, a muller de Beto, acaba de confirmar o xogador brasileiro que non vai ter que viaxar a Libia a vindeira semana e que, por tanto, estará en San Sebastián. Hai falta favorable ao Deportivo. Donato con Viqueira. Mientras vemos esa acción repetida a falta. Y cada pouco pide Donato. Está totalmente só Donato aí no medio campo. Busca a Chiqui Begiristain. O sexto favorable ao Deportivo. 3 na primeira parte, 3 nesta segunda. 31 e medio. 7-0 en Riazor. 7-0. A ver, a saque de banda favorable ao Deportivo. Alfredo. Balón para Boro. Donato. Viqueira. Pode ser Boro. Aí teñen o resultado. Deportivo 7, Apoel 0. Un resultado que seguramente pasará a historia do Deportivo. Pero supoñemos que non do Apoel. Tamén, todo é historia. Pasa que será unha historia máis triste. Aldana, hai falta de Alexandrou sobre a falta Aldana. Aí está a acción repetida, falta clara. En Fran tamén está Donato. Toca Fran para Viqueira. Busca o lanzamento coa esquerda, Viqueira. Atallou Andreas Petrides. Paco. Non había fora de xogo de Rachenko. Ergueu a man un defensor do... observen aí a posición de Rachenko, totalmente correcta. Temos que erguer a un brazo un defensor do Apoel. O xuiz de liña ergueu a bandeira. Xoga Donato. Fran, balón en profundidade para Aldana. Atención, Adolfo Aldana. Gol de Aldana. O gol de Adolfo Aldana no minuto 34 desta segunda parte. E vamos a comentar que Aldana sempre ten unha oportunidade nos partidos e esta vez esa oportunidade transformouse pois no oitavo tanto, no oitavo gol do Deportivo esta noite en Riazor. 5 goles na primeira parte, 3 na segunda. E os chipriotas, mentre ven aí o tanto de Adolfo Aldana, decíamos que os chipriotas agora sí que perden tempo en todas as accións. Para sacar de centro estiveron como 2 minutos. Viqueira. Balón para Dimitri Rachenko. Atención a Rachenko. Busca esa acción dentro da área, 1 contra 1, pisa atrás. Quedou un pouco corto ese balón para a chegada de Alfredo. Intentaba recuperar a Adolfo Aldana, que non falla Boro. Donato. Balón para Rachenko. Que pena ese control.
e a quedarse só diante do guardameta. E hai que aplaudir algo dos chipriotas, que por dar non dan ni unha patada. Agás nos primeiros minutos, cando o resultado estaba 0-0, que tiñan posibilidades de seguir adiante na competición. A partir do minuto 30 da primeira parte, logo de encaixar xa o terceiro tanto, os chipriotas están a xogar con exquisita deportividade, algo de agradecer. Houbo mans. Cartulina amarela. Basouliotis, o home amonestado, con cartón amarelo. Minuto 36, segunda parte. Xoga Donato. Enando con Chiqui Begiristain. Fran. Hay falta. Disculpas para Fran. Esta acción que vemos ahí repetida. E de novo unha boa oportunidade para un lanzamento de Donato. No equipo filial, no Deportivo B, no Fabril, Viqueira tamén o puidera tentar desde esa posición. Seguro que o tentaría. Está Viqueira tamén preto do balón, tamén está Fran. Vamos ver cal é a estrategia do Deportivo. Toca Donato, abre a dereita Pedro de Alfredo, este moi pasado, balón a esquina. De todos os xeitos, esta xogada demostra que eles son moi cándidos. Alfredo estaba completamente só, todos os xogadores do Apoel mirando como recibía Alfredo na máis absoluta soidade. É que estaban a perder por 8-0 e tamén... Sí, hai certa relaxación na marca. Tocou Begiristain, atención a Viqueira, balón que lle cae a Donato. Era difícil sorprender desde aí, botoulle moi alto o balón a Donato, e dai co seu lanzamento se fose arriba. Vamos ver a acción repetida, mas non estaba ben colocado Donato. Minuto 38, Deportivo 8, Apoel 0. A este equipo meteulle 16 goles o Sporting de Lisboa no ano 63 e 10 goles o Lierse de Bélxica e o escocés Darth Lime nos anos 68 e 69. Está Alfonso Hermida coa súa particular calculadora. Cando atención Aldana xoga dentro da área, Viqueira sacou ese balón. Petrides a córner. Unha nova oportunidade para o Deportivo da Coruña. Pero naqueles tempos os equipos chipriotas, hai que recordar aquel Limassol, encaixaban bastantes goleadas en competicións europeas. E o Apolón tamén. Agora ninguén debe esquecer de que tanto a selección chipriota como equipos chipriotas pois a pasar os seus apuros a rivais de entidade europea, e que xa non, os partidos que agora disputan xa non son aqueles encontros dos que facía referencia agora Alfonso Hermida, que en cada participación europea saldábana encaixando auténticas goleadas. Saque de banda para o Deportivo. Boro. Balón para Adolfo Aldana, intentaba xogar aí con Alfredo Santelena. Fadi Lucas controla aí no medio campo. A presión de Rachenko, a presión de Viqueira, permite recuperar o Deportivo. Aplique estivo de entrar ese pase de Rachenko a Alfredo. E agora que xoga é o Apoel. Alexandrou, balón para Kiprich. De verdade que os tres xogadores húngaros neste partido aportaron moi poucas cousas. Paco
con Fran. Saque de banda favorable ao Deportivo. Nestes momentos, 40 minutos, segunda parte. Estamos a 5 de que isto remate. Deportivo 8, Apoel 0. Recordamos no minuto 16 Bebeto 1-0, no minuto 22 de novo Bebeto 2-0, no 28 Rachenko, no 43 Chiqui Begiristain e no 46 Bebeto pechaba 5-0 dos primeiros 45 minutos. Nesta segunda metade chegarían 3 novos goles para o Deportivo da Coruña, que intenta marcar o noveno como sexa. O público comeza a abandonar xa Riazor. Cando xo ganando, balón para Rachenko, buscaba a parede co propio Nando. Pounas intenta sacar ese balón como sexa. Aí está Fran. Aí, a ver que digo colexiado. Saque de portería. Mikalev. Con saque desde aí. Desde a portería defendida por Andreas Petrides, que vai recordar este partido, porque a verdade é que encaixar 8 tantos, eso debe doer a un guardameta. Bono. Balón que Aldana xoga con Alfredo. De novo corto o pase de Alfredo, recupera Viqueira, intentaba colocar un balón dentro da área para un remate de Dimitri Rachenko. E o curioso do caso é que tampouco se lle poden achacar culpas dos goles ao porteiro do cadro do Apoel. Sobre todo no gol de Donato, impresionante. Xoga Aldana. Viqueira, balón buscando a Chiqui Begiristain, intenta Viqueira unha e outra vez colocar un bo pase, ou ben para Rachenko ou ben para Chiqui Begiristain, como nesta ocasión de novo está Viqueira xogando. Fran, atención a Viqueira, o lanzamento desviado á dereita do portal de Petrides. Está con moita confianza Viqueira, está o tentando, xa subiu en varias ocasións o estilo do seu xogo no conxunto filial, con unha tremenda proxección de atrás cara adiante. E lembren que este xogador, pese a ser teóricamente líbero, está a ser un dos máximos goleadores do conxunto filial deportivista nas últimas campañas. Dando de novo, busca a Rachenko, aí está Dimitri Rachenko, e falta clara de Pounas. Volver a acción repetida, aí como engancha o colexiado, perdónalle o cartón amarelo a Pounas, porque xa ten un do minuto 30 da primeira parte. Ahora está Viqueira, está Donato, está Fran para ese lanzamento. Berros de Viqueira, Viqueira na bancada, quere o público que lance o canteirán. Estamos minuto casi que 44. Segunda parte. Non hai distancia na barreira. Lanza Viqueira, peta nun xogador desa barreira. A verdade é que a verdade é que o colexiado ni se molesta en contar os pasos. Ten máis gañas de que acabe este partido con os propios xogadores chipriotas. Desde a esquina vai lanzar Fran. O balón chega a Boro. De novo Viqueira. Desde aí lle vai pegar ca esquerda. Agora o balón de novo desviado. Pois ao final efectivamente non se corta a hora de lanzar. Intenta. E volver a acción repetida. A trayectoria do balón moi pegado a rentes do pau dereito. Aí está de novo Viqueira. Está tocando moitísimos balóns. Boro con Alfredo. Novamente Viqueira tocando para Boro. Fran con Boro.
Agarda o Deportivo que se cumpla o minuto 45 nestes momentos. Chegamos a ese minuto. A partir de agora, tempo engadido. Aí está Aldana, Viqueira, Rachenko. E a piques estivo de marcar Rachenko. O noveno gol do Deportivo. O balón a córner. Pide, vai a subir ao final. Está pedindo o balón a Petrides. O colexiado Mikhailov. Punto e final en Riazor neste partido de volta. 16avos de final da Recopa. O Deportivo clasificado. Resultado na ida 0-0. Resultado en Riazor. Deportivo 8, Apoel 0. Pois entón, Fraga, imos a ver se temos algún protagonista. Imos falar con Viqueira, que xa ven cara a nosa posición. Bueno, Viqueira, por tentalo que non quedou, non? Home, sí. A verdad que intentei moitas veces, pero bueno, non se me saleu. De cara ao gol estou un pouco negado, pero bueno, eu seguirei tirando hasta que entre, non? Era un bo partido para tentalo tal como estaba o marcador. Sí, bueno, tamén é moi bonito, sería moi bonito meter un gol en Europa. E bueno, intentei hasta o último momento, non o conseguín, pero o importante foi que pasamos, non, a eliminatoria. Con toda a tranquilidade, agora a pensar na Liga, esquecer xa este partido. Sí, claro, isto nos vai dar moita moral ao equipo. Esperamos que sean os a ganar e o domingo xa a ganar aquí, non? A ver que tal. Gracias, Viqueira. Deixamos, polo tanto, a Viqueira que